Nosotros vamos a traballar para ter o mellor resultado e para ser decisivos en el Parlamento, sempre con a idea de introducir cambios e reformas. O que podo decir hoxe é que despois das eleccións do 25 de setembro nos vamos a encontrar no Parlamento galego con dous bloques, o bloque dos populistas e os nacionalistas e o bloque o grupo dos constitucionalistas. Nosotros, Ciudadanos, sempre estaremos con os constitucionalistas.